Tralo éxito do Rei da Sabana, a Asociación Musical Coda de Vilagarcía leva a Rianxo a súa adaptación de REC. O día 11 terá lugar a estrea do espectáculo que pode presumir de ser a primeira adaptación en galego da afamada película de DreamWorks. Todos coñecemos a película, que da produción de DreamWorks. Temos un contrato costounos moitos meses de xestión coa produtora norteamericana DreamWorks. É moi interesante porque é a primeira adaptación ao galego. Temos un contrato de traducción que é bastante peculiar que nos deixen facer no galego. Creo que é o primeiro, podo dicir que é o primeiro que en Galicia sucede así. Preto de 50 intérpretes, música en directo e un gran traballo de escenografía e caracterización farán deste espectáculo un auténtico luxo non só para os máis pequenos, senón para toda a familia. Paga a pena que toda a xente da comarca se achegue a Rianxo e dos concellos próximos, porque aquí se vai encontrar un espectáculo de primeira calidade, xa digo, reforzada máis por unha presenza de músicos que en directo interpretan aquí sobre as táboas do escenario este musical. Hai moito traballo tamén por parte dos do coro, ten que haber moita coordinación, moito detalle en moitas cousas, non só a nivel de canto ou a nivel de musical, senón tamén de todo o que é o atrezo, como dixeron, e así. As entradas poden adquirirse de xeito anticipado no Furancho de Rianxo, situado detrás da igrexa. Aínda que está previsto habilitar taquilla no auditorio, é aconsellable mercalas antes, dada a alta demanda. Polo momento xa está vendida a metade do aforo. As funcións serán os días 11 e 12 e 18 e 19 de novembro, todas ás 6 da tarde. O prezo é de 17 euros.